A necesidade de humanizar as vellas estradas foi un dos temas que se trataron en Rianxo no marco das xornadas Novas Estrategias para Vellas Estradas. Analizáronse, entre outros temas, a estrada de Palmeira e a de Taragoña. As vellas estradas foron obxecto de análise nunhas xornadas realizadas no Auditorio de Rianxo na que participaron o arquitecto Martín Barreiro da firma Rurban, que realizou a vía peonil máis longa de Galicia, coa recuperación dun camiño real. O arquitecto Carlos Hernández Coto, a deputada provincial en Pontevedra Digna Rivas, a Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo da Xunta María Encarnación Rivas, o director da Axencia Galega de Infraestructuras da Xunta Francisco Menéndez, así como os alcaldes de Cangas, Moaña, Padrón, Pobra, Ribeira e Rianxo. O alcalde de Rianxo deu a benvida aos asistentes ao acto para a continuación destacar a importancia de gañar terreo para os cidadáns, gañar a batalla ao coche, afirmou. Logo tamén é outro tema importante que se está deseñando é en Palmeira, alrededor da Fundación Ría, pois tamén a interpretación desta estrada que temos todos como é a C305, unha antiga estrada comarcal, agora con fluxos bastante, moitísimo menores, donde a autovía do Barbanza prácticamente gañou o 80-90% do que é o tránsito de vehículos, e nos deixa unha estrada que antigamente funcionaba, pois agora está aí, en moitos casos, que é o que pasa agora, tronzando a metade lugares como pode ser Palmeira, onde se vai centrar a presentación de Ría, un lugar onde conviven a través dunha estrada pois a parte de arriba e a parte de abaixo, unha cousa moi parecida ao que temos tamén en Rianxo na zona de Taragoña. Servizos a ambos lados, vivendas a ambos lados, centros educativos a ambos lados. As xornadas Novas Estrategias para Vellas Estradas trataron, entre outros temas, a proposta da Fundación Ría para humanizar a C305 o seu paso por Palmeira e tamén por Taragoña, unha estrada que atravesa núcleos de poboación e coa que a construción da autovía do Barbanza veu reducido o tráfico. Dende a Fundación Ría e dende os concellos de Ribeira e Rianxo pretenden agora darlle un sentido máis humanizado, priorizando os peóns sobre os vehículos.